Percorrían os postos da feira, cando de súpeto. ¡Eh! Que os meus porcos acaban de escapar. Tranquilos, eu son quen de pillalos. Breogán escapou tras eles. E correu, e correu, e correu, ata que os perdeu de vista. Entón, cando quixo volver, mirou ao lonxe, pero: Onde está o campo da feira? E onde está a miña mamá? Estaba perdido. E botouse a chorar. Decidiu achegarse a un eucalipto para repoñer forzas e poder pensar. Pero asustouse. Bisca de aquí, rapaz. Deixa de molestar. O cativo pillou tanto medo que recuou cara atrás. Camiñando atopou unha mimosa e pensou: Seguro que a mimosa me vai axudar. Pero a mimosa rosmou: Bisca de aquí, rapaz. E deixa de molestar. Breogán estaba moi triste. De súpeto notou que algo lle rozaba as meixelas. Que che pasa, meu rei? Perdín a miña mamá e non a por atopar. Busca o carballo da manteiga. Seguro que alí está túa nai. Mais animado voltou a andar. Camiñou seguindo o curso do río. Chegou ata unha sobreira. Sabía que o carballo estaba ao outro lado do río, pero como iba a facer para cruzar se el non sabía nadar? Tomo un anaco da miña cortiza. Poderás beber e a outra beira chegar. Era entre lusco e fusco cando Breogán se adentrou nun souto. O chan estaba cheiño de ourizos. O neno tiña moita fame. Comeu castañas a fartar. Entón os castiñeiros dixeron: O caballo de a monteira ten que buscar. Pois entón marcho, que teño que marchar. Lixeiro chegou a unha carballeira. Alí estaban os porcos que escaparan por a mañá. Había tamén moitos carballos. Un deles era especial. Ti eres moi velliño, non si? Atiraches, meu neno. Estarás aquí cando sexa vello. Se ninguén me cala, aquí hai estar. Breogán e o carballo estaban a falar cando... Ai, meu filliño! Mamá, non tes que chorar. As árbores axudáronme e vounos coidar.